Cuanto más se apoye a las artes inclusivas, a la diversidad en general, será un enriquecimiento para todos, para la ciudad y para el mundo. Este festival o que aporta á cidade da Coruña, para nós o máis importante, é o poder facer difusión da nosa lingua, da lingua de signos. Porque as persoas xordas queremos derribar as barreiras de comunicación que aínda existen na nosa cidade. Que la gente aprenda a convivir con la gente con discapacidad y a partir de ello pues, intentamos que seamos un grupo. Quiero seguir o sea, aprendiendo cosas, me encanta el teatro. Que somos diversos, no somos capaces de hacer lo que otra gente no cree que podemos hacer. Que es muy bonito hacia el público. Entretenimiento, distracción. Y la expresión de cualquier tipo de persona, de cualquier tipo de capacidad. Para Repsol, la integración debe abarcar todos los ámbitos. Y si bien algunos, como son la educación o el deporte, están más presentes, no ocurría tanto en el ámbito cultural. Festival, sin lugar a dudas, nos ha dado esta oportunidad. Arte para Cuidarte pues nos acerca a la ciudad desde una perspectiva distinta, de una forma amena y divertida, ¿no? Vamos paseando tranquilamente, vemos un monumento y preguntamos, ¿y este quién será, no? Y algún monitor pues nos explica, ah, pues este monumento está dedicado a tal, y descubrimos rincones de la ciudad que nunca no pensáramos que había. Y conocemos mucha gente nueva también, gente que pasaríamos totalmente de ella día a día, pero es gente maravillosa, gente estupenda. La impresión 3D es algo que me fascina ya desde hace tiempo y poder trabajar en algo, al menos por parte del instituto, en algo relacionado y además ayudar a gente, pues me parece bastante bonito. A liña que temos de traballo coa impresión 3D na aula é sobre produtos de axuda para a autonomía. Un montón de proxectos que se están traballando en distintas áreas e que se non hai un foco no que se poidan mostrar e enseñar, pois moitas veces quedarían agachados e a Coruña como cidade non sabría, non coñecería eses proxectos que están aí funcionando. Por lo tanto, sirve como focalizador de mostrar eses proxectos. É unha oportunidade para ver cosas moi diversas e moi interesantes, inclusivas, pero ademais diferentes. Sensibiliza, normaliza, e a inclusión sempre é un punto sempre positivo. Muchísimas gracias por invitarme. Somos un equipo donde nos lo pasamos todos muy bien, donde nos tratamos todos por igual y donde se aprenden esos valores, ¿no? A que todos somos iguales y todos somos diferentes. Eles nos ensinaban en moitos casos a viver, pois porque as emocións non teñen trabas para eles, e nos parece que estamos todo o día con máscaras, con problemas, un pouco escondendo os nosos sentimentos. Eso é tan importante para viver o amor, que foi unha ensinanza moi grande. Entón, o que aportamos no festival e o teatro fundamentalmente é a inclusión. Es algo importante que tantas entidades podamos colaborar en un acontecimiento cultural, ¿no? Y la Sociedad Filatélica de La Coruña está encantada de poder participar en el festival. É importante que a xente que está facendo ese esforzo por mellorar os proxectos cada ano e incorporar dentro das entidades culturais esa parte social, que vexan que efectivamente ten sentido, que o que se está producindo é algo que a xente valora e que compensa seguir facéndolo e seguir mellorando. O fondo participativo que ten o proxecto de que entre todos démoslle forma, non foi algo que chegou instaurado e simplemente tivemos que interpretar, senón que lle fomos dando cada un o noso toque e a nosa visión da realidade que queríamos transmitir. Todos os proxectos que se podan facer deste tipo son moi importantes para esta cidade, para todas as cidades tal, porque así podemos ver realmente o que ocurre ao noso redor. Nós, en concreto, temos a sorte de, pois, non ter, entre comillas, ningún problema, como eu estou todo o rato recordando na sitcom, pero aquí problemas o que temos somos todos. Entonces aquí todos valemos, todos somos importantes e de feito vese que necesitamos o conxunto de todas as persoas polo que aportan para que saia unha cousa como saiu aquí. Falamos de ruptura de barreiras, non? As barreiras en realidade son múltiples e non son únicamente as barreiras arquitectónicas ou as barreiras que a xente con discapacidade poda atopar en sentidos moi básicos e moi convencionais, non? Barreiras tamén son pois que un teatro ou un cine poderán encherse para ver cousas como as que fixemos, ou para ver as obras de teatro da Quinta da Arte, ou o espectáculo de Robert Pierre, ou o que sexa. Aínda temos moitísimo camiño por percorrer. A xente hoxe saía encantada, riuse moito, queren máis, pero as cousas hai que facelas e sobre todo fai falta pasta para poder facer as cousas. Esa é a grandísima barreira que temos para poder seguir facendo este tipo de traballos que, ademais, sen que teñan que ter unha intencionalidade, sí que deberían de servir para algo. Da nosa experiencia de poder traballar con un colectivo que apenas coñecíamos, como é a xente que ten o trastorno do TDAH, que é o déficit de atención e hiperactividade. Era a primeira vez que nos achegábamos a, bueno, que facíamos algo deste tipo, foi unha experiencia verdade maravillosa. Igualdade na diversidade, digamos, non? Para min é a única igualdade que pode existir. A cidade non está diseñada, nunca se diseñou nin se pensou para a diversidade. Coloca o foco de atención nun diseño de cidade e na vontade de cambiar ese diseño. Aporta, creo, poner una semilla muy importante para que realmente la inclusión en el futuro sea verdadera. Quiero decir que cuando ya haya inclusión verdadera, que no haya falta, ¿no?, de organizar cosas específicas. Lo que nosotros ofrecemos es música clásica orientada a todo tipo de público que pueda disfrutar de ella, no tanto en una sala convencional sentada y sin poder experimentar la música con plenitud, sino de otra forma, más abierta y más natural. Unha aposta moi importante, moi interesante para facer público que é o que demandamos os axentes culturais, no? Tener máis, abrir a sociedade, abrir a música, abrir a literatura, abrir o arte en xeral, a pintura, a escultura. Non só o festival, sino en todo o proxecto de cultura inclusiva, o que aporta a oportunidade a unha xente, a un público, a unha población que normalmente non accede a temas como o de DJ que facemos nós, nos abre a oportunidade para que nós os conozcamos, eles compartan súas cousas a través da música, da poesía. Eu creo que é unha oportunidade para que eles podan pois amosar todo o que aprenderon, todo o que poden facer e é como un escaparate moi importante para eles e eles de feito están super ilusionados por vir hoxe aquí. Se eu estou na túa terra e tú estás na miña terra, todo é un caos. Os humanos temos pés para camiñar. Non nacemos para estar quedos. Temos que. camiños, vales, montañas, surcar os mares e ficar alí onde creemos que temos chegado ao noso lugar. E se non cabedes. Sempre hai sitio. Visibilizar todos los trabajos de muchísimos colectivos que están como de algún modo escondidos, están en asociaciones, incluir a todos estos colectivos en otros proyectos, tanto de música, de danza, o sea, que el arte sea un vehículo de transformación social. Estamos nunha cidade con bastante actividade cultural, pero que quizáis lle faltaba eso, que as entidades culturais tivesen esta nova inquedanza, non? Pola diversidade e ver como se pode participar e producir cultura e arte tamén desde a diversidade.